O residencial Novo Lérez colocou esta mañá de maneira simbólica a primeira pedra das dúas primeiras edificacións, que suman un total de 92 vivendas. Con esta obra iníciase a última fase do proceso de regeneración deste espazo industrial degradado. A idea inicial do Concello era recuperar un espacio que no seu momento era industrial, con unha industria altamente contaminante, recuperar as márgenes do Lérez, conseguir equipamentos tamén universitarios e de espacios libres, e ampliar, digamos, a cidade tamén con alta calidade, con un modelo urbano compacto de alta calidade. O alcalde alégrase ademais de que sirva para a reactivación dun sector en horas baixas como é o da construcción e que aumente a oferta inmobiliaria, permitindo manter os prezos da vivenda. Xeneramos actividade económica, medra a cidade, facemos oferta de vivenda na cidade, que iso é moi importante para seguir mantendo uns precios razonables, para que haxa suficientemente oferta, que supere a demanda e se manteñan os precios absolutamente razonables, e xenera actividade económica. Por lo tanto, por eso estamos hoxe aquí, porque estamos contentos de que se inicie este proceso que esperemos que sea xa o final de todo este proceso, longo proceso de Tafisa, ¿no? A promotora apostou por Pontevedra tendo en conta o modelo urbano peonil e sostible, fronte á tendencia dos competidores a dirixirse cara á costa. A entrega das vivendas está prevista para o último trimestre do 2020. Se inicia en este mismo mes y la previsión es que las obras se alarguen durante 22 meses y podremos entregar las viviendas a los clientes finales en diciembre del 2020 aproximadamente. A continuación, podería comezar a construción doutro edificio na parcela colindante, de máis de 142 vivendas. A promoción ocupará uns 3.200 metros cadrados e contará cunha praza pública entre os dous edificios, así como con piscina interior climatizada, gimnasio e salón gourmet.